Ola, son Chola, blogueira, youtuber, piloto de rallies, mecánica de coches. Teño un talleres Chola, nas Beicas, na terra da Jaliña. Traballo no campo, pesco, cociño, coido dos animais, trompeo, fago de todo como a todas. E agora decidín facer o Camiño de Santiago. Por que non xacobeas con Chola e Lola? Xacobeando con Chola e Lola, non o perdades! Come on! Que maravilla, aí estamos, que xa non queda nada. Que pasa, siareiros, siareiras, bons días, estamos aquí no Porriño, segunda etapa, Estamos como tiros. Aínda queda moito camiño, así que nada, a ver se non botamos o café con leite fora. Comezamos dentro do Porriño a segunda etapa. Sin botar o café con leite, Aí, dalle, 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 aí! É que a xente encanta e arrasta a roda, encanta. É que min é que unha muller ao volante é outra cousa. Cuidado que pegas coa cabeza contra os sinais. Ai, mira que sitio máis bo aquí para facer trompos, que maravilla. Isto é vía romana. Limorna e todo piden, que cousa. Ten que haber de todo. Sitio moi bo. Ten un pise de paso. Come. Como lle gustan as uvas, mira. Mira, comparte. Ataroncha a cornamenta. Agofarías. Canto can en Galicia, Aí, escapada. Moito me gusta a min mirar unha boa volta ciclista, unha boa escapada. Iso é vitamina para sofá. E Lola está, ao nacer deronme pernas de cantante de orquesta e eu estuve encantada, porque non para subir por aí, cuidado. Dis que non hai pain, no glory. Bueno, eu tampouco non che creo niso, Pode haber gloria sin dolor perfectamente, tampouco hai que virse arriba. Ai, que me falta o aire. Imos agora a baixar dun xeito virtuoso, dis que hai unha baixada por aí que nin calleja, Lola, agárrate que seguimos. Veña, ata logo.